iniciamos unha campaña tamén moi forte nestes momentos a través de un medio autonómico para precisamente levar a todos os puntos de Galicia esta campaña do Nadal e esta cidade capital do Nadal en Galicia. Este elemento que presentamos hoxe foi un punto máis, un punto moi importante de referencia, porque foi algo nunca feito hasta este momento. Este sábado teremos connosco novamente ese deseado videomapping, desde logo na fachada que haberá novidades, será en horario de 8 a 9, hoxe a 7 abrimos tamén con un concerto de unhas voces blancas a Capela de San Cosme con noso Belén de Arturo Baltar, e a partir de aí teremos o concerto de Sandra Fernández. O día 22 teremos tamén o concerto de Nadal típico e ás 11 da noite estará connosco para fechar ese ciclo lírico, pois unha fusión de jazz ópera que será moi atractiva e algo tamén moi novedoso. Estamos abrindo unha oferta moi variada e a nos consta que está entrando moitísima xente e que está vindo xente precisamente a disfrutar das distintas opcións que temos na cidade. Entendemos que hoxe, de cara a ese 21, 22, 23, estamos precisamente anunciando este pop-up market con antelación para que tenemos tempo tamén de promocionar, de que se escoite nas outras cidades de Galicia. Entre todo, a ilusión a pusemos, o traballo dos funcionarios, de todo o persoal que está aí, con unha programación magnífica. Repito, onte esta noche estivo temporada, hubo moitísimas xente que non pudo acceder. Se hubiéramos tido outro proceso, seguro que hubiéramos tido tamén completo o auditorio, porque foi moitísima incluso xente que se dirixía á propia alcaldía solicitando e era imposible, non? Por lo tanto, darles parabéns a todo o persoal e esperar seguir así e que eso evidentemente se reflexe tamén na propia vida da cidade e que se traduzca, por tanto, en ventas, que é o que nos estimamos.